Bo día a todas e todos. É unha honra para min poder facer a presentación do profesor Carlos Mariñas, que é catedrático xubilado, emérito, catedrático xubilado da Universidade de Santiago de Compostela na materia de filosofía. Eu pertenzo á materia de Dereito Romano, pero, bueno, temos moito en común, ainda que eu estou na Universidade de Vigo, repito, na Universidade de Santiago de Compostela. Ele foi un amigo moi cercano a don Ramón. Publicou, consensuado con el, 3 tomos da súa obra: Parladoiro, Arredor de si e Os Camiños. Formou parte da Fundación Rosalía de Castro. Tratou a Piñeiro, a García Saber e os mozos da xeración La Noche. Escoitamos anteriormente a José Jesús falar precisamente, e el mesmo pertenceu a esta xeración. Un libro fundamental da súa obra foi precisamente Descubrindo a Otero Pedrallo. É verdade que o día de hoxe titúlase no noso programa O que importa é a idea, e precisamente creo que como catedrático de filosofía entenderá moi ben o que significa esta idea e o que vai falar para nós con respecto a Otero Pedrallo. Un placer e unha honra ser a súa presentadora. Bien. Señor presidente da Fundación, secretaria, presentadora, dixo que era catedrática de Dereito Romano. Eu creo que ainda lembro algo da Confarreatio de algunhas cousillas máis de tempos pasados. Bueno, primeiro terán que sufrir o que teño que inventar ou inventarme, porque a conferencia que traía escrita quedou ou no tren ou no taxi. E chego aquí e de pronto teño que inventar e recordar o que de todas maneiras teño xa moi asumido. Bueno, primeiro é saludar o meu decano, que é don Xesús Alonso Montero, porque donde ele está dentro desta gerontocracia que hai por aquí, donde ele está eu na máis que son un humilde vice en todo caso. Moi ben. Con este o saludo vai ser outra cousa, vai ser unha anécdota. O ano 1970 cheguei eu de catedrático a Santiago e subindo as escaleiras da actual Facultade de Geografía e Historia, donde tamén estaba o rectorado, coincidí co rector de entón. Vou a deixar o nome, como decía Cervantes, a veces é mellor esquecer certas cousas. O rector díxome ao subir: sei que estuveches dando unha conferencia en Lugo, e ali presentoute, ou estuvo, ou mandoute, o que fose, Alonso Montero. Non digo exactamente a frase que pronunciou a continuación, pero bien que non lle tiña precisamente simpatía o querido don Jesús. E añadeu máis: e xa estou cansado, en definitiva, vouche abrir expediente. Bueno, eso de a broma, o ano 1970, era rector e, ademais, era diputado, como se decía entonces, procurador en Cortes, é dicir, era un peixe gordo do sistema. Bien, eu quedei, a verdade, pouco abrumado, pero ao chegar arriba senteime no meu despacho e dixenlle, escribín o seguinte: mi querido rector e amigo, sé que eres abogado en los 4 reales colegios de la audiencia, lo que sea, de Galicia. Por lo tanto, a título de víctima de alguna amenaza vaga que me están haciendo, te encargo mi defensa como abogado en ejercicio frente a la acusación que me hace el rector. Bueno, sei que lle sentou pésimo, pero non fixo nada, porque era demasiada paradoja a que se topaba. Do cual se deduce, en primeiro lugar, que don Xesús Alonso Montero era un loitador que, por certo, non estuvera naquela conferencia de Lugo que se celebrou no Círculo das Artes
Si ben presentouse ao final para decirme que non poidera vir antes por ter unha ocupación, me parece que porque estaba a súa señora enferma. Bien, isto é un pouco extraño, que empecemos unha lembranza de don Ramón, lembrando outras pequenas cousas da vida, bien, pero aquí estamos os dous, non sei se nos abriron algún expediente ou non, pero aquí estamos, e tamén saludo o amigo que anda por aí, Juan Saco, que está por aí, que me di que fale alto, porque non ten eso, porque non ten audífonos, pois hai que poñer audífonos, porque ao chegar a certa edad hai que ser un futuro cibor, é dicir, ese home que xa non ten nada de original porque lle foron sustituindo ou implementando o que é. Bien, con estos señores tamén saludo a todos, a veces non me lembro de algún, pero que me se den por, digamos, saludados, ainda que non nos mencione. Bien, o que pretendo, despois desa conferencia fallida que quedou no tren ou no taxi, é ir recordando unhas cuantas anécdotas, porque a veces as anécdotas din moito dentro da súa insignificancia. Entón, empezarei pola primeira en que conocín a don Ramón. En un día, me parece que é o día 11 de noviembre, 17 de novembro do ano 1954. Hai que retrotraerse àquela universidade pequena de 3.000 estudiantes aproximadamente, e dentro eu chego ali dunha aldea e topome con uns estudiantes que falan galego, cousa moi extraña, porque toda persona de corbata entonces falaba castelán como Dios manda. Por suposto, os estudiantes daquel momento íbamos todos sempre de rigurosa corbata. Ben, ese grupo, que é o que chamao despois da noite, pois é conocido, forma parte Beiras, Franco Grande, Gonzalo Mourullo, e bien, é a persona que era o líder, que ahora non me sale neste momento. Bien, reunímonos con os de Vigo. Os de Vigo era Paco del Riego e Xaime Isla, que chegaban como de outro mundo, porque de Vigo a Santiago había que vir con tempo nun tren que tardaba o seu tempo. Bien, os de Vigo viñan a dar un premio a Gonzalo Mourullo, que publicara un libro titulado Nasce un albre. Un libro publicado por un estudiante, era novedade e máis en galego. Bien, reunímonos no Bar Camilo, nunha sala que está entrando á esquerda. Bien, ali coincidimos con don Ramón, que presidía, e que era unha especie de guru daquela, digamos, era unha tribu, aquilo era algo singular, aquel grupo de estudiantes, todos caladiños, con moito respeto, e Ramón Piñeiro, García Sabel daquela era máis autoridade, don Ramón Piñeiro era, digamos, o segundo, pero o máximo era don Ramón Otero. Bien, a comida non me lembro evidentemente do que comimos, pero sí do final. Ao final apagáronse as luces, levantouse don Ramón Otero Pedrallo, na que estaba presidindo, e de pronto empezou a evocar os mártires, a esos dos que falou a Xesús Alonso Montero. Aquilo era conmovedor, sobre todo para alguén que non sabía nada de aquilo, e de pronto coas luces solo, apagaronse as luces solo, coas velas, evocando a Castelao e a todos os mártires. Bien, non ten máis importancia histórica, ten a pequena importancia de que de pronto un descubre que hai mártires, porque nestes grupos, no grupo da noite, non se nos decía nada da política. Era pouco prudente, polo tanto, algo de Castelao, pero de que houbera estatuto, etc., deso non se decía nada. Bien, eso foi o primeiro contacto meu con don Ramón. Don Ramón era daquela catedrático de xeografía, eu matriculeime o ano 1959,
54 asistín a súa clase de xeografía co amigo Juan Saco. Bien, ali estábamos. Por certo, se falou antes de mapas na conversa. Eu levaba a clase o gran mapa de Palucí e Mir, que ao mellor alguén recorda. E bien, estendío ali. Don Ramón falaba libremente, a súa xeografía era estética. Polo tanto, de cando en cando botaba unhas olladas cara ao mapa a ver se realmente coincidía a súa xeografía coa xeografía de Palucí e Mir. De modo que deixei de levar o mapa porque era un pouco provocativo. Como eran as clases, pois decía, onde quedamos ayer? En Asturias. En cuál de las dos? En la de Santillana ou en la de Oviedo? Nos quedamos absolutamente despistados porque nadie sabía que había tamén as Asturias de Santillana. Como profesor expoñía admirablemente ben, non calificaba, eso consideraba algo que pouco adecuado. Polo tanto, en principio, daba moi boas notas. Eu debo decir que non truxen aquí o libro escolar, pero estuve lendo onte e dou matrícula de honor. Non era moito honor porque daba cantas podía. Ben, excelente expositor, nada profesor no sentido habitual do término. Bien, pasamos de anécdota a anécdota. Ese ano empezou, en efecto, esa chamada página estudiantil en la noche. No primeiro, non o truxen, no primer número escribín eu, pero en castelán, porque para nós era moi difícil escribir en galego. Falar sí, pero había que poñer guións, había que poñer vírgulas, era todo unha chafallada. Entonces, escribíamos inicialmente en castelán e seguramente tamén por imposición do director ou do periódico. O caso é que eu escribín sobre Gómez Ledo, que era un cura de Madrid, poeta, jovial e non sei que. Bien, o ano 1956, o ano seguinte, don Ramón fora nun viaxe a Argentina e a volta fixémoslle un homenaxe. Volvo a non teño ahora aquí, tiño o menú, conservo, pero non o topei onte. Entonces, importaba pouco eso, pero eu puxelle como lema un párrafo, un verso, mellor dito, de Virgilio, que di na Eneida, referido a Eneas, sic itur ad astra, así se va a los astros. Pero no texto Virgilio di generose puer, generoso chico, generoso niño. Eu modifiquei, evidentemente, decía así que itur ad astra generose vir. Pero don Ramón douse conta e dixo xa, non, de puer, de acordo, pero non está de acordo exactamente. Bien, foi para él unha alegría, non sempre, hai que ver a historia como foi. No primer viaxe que fixo don Ramón a América, consta no periódico que se presentou na redacción do periódico o decano, señor Abelardo Moradejo, para decir que a universidade que non se adhería a ese viaxe que iba a facer, é dicir, facer constar moi claro que era vicerrector. Bien, e mentras outras moitas entidades se adherían á súa viaxe. Bien, cando veu que topouse con esa pequeno homenaxe de aproximadamente 12 estudiantes e quedou moi tranquilo. De aí, o día tamén dese discurso evocando a Castelao, que foi baixiño, despois fomos á casa de García Sabel. García Sabel era un médico prestixioso, que tiña un chalé excelente, a súa señora era moi delicada e tocaba moi ben o piano, de modo que para uns estudiantes verse na casa de un médico e ali falando galego, ali oín por vez primeira o himno galego, que el
traía grabado de América. É dicir, eu tamén falei, eu non sei o que diría, pero tamén falei o nome dos estudiantes. Isto, repito, era un pouco antes, o día 17 de novembro do ano 1954. O homenaxe este foi o ano 1956. Bien, vamos de anécdota a anécdota, pasan os anos, xubílase, hai un número extraordinario dedicado en la noche. Colaborei con un artículo titulado La geografía estética de Otero Pedrayo. Sempre se di que, bueno, que interesante, que é moi poético. Bueno, ele entendía que a xeografía realmente debía ser a científica, que debía ser por comarcas, e que cada comarca tiña unha idiosincrasia, que era a paisaxe, que normalmente, e aquí copiaba o de Trasalba, tiña sempre 3 niveles. Cada paisaxe tiña 3 niveles. O nivel alto era un nivel pastoral, donde estaban as avenzas, donde estaban as vacas, daquela non había, pero sí cabalos bravos, etc. No nivel medio era onde estaba a igrexa e máis o pazo, e bien o núcleo. E no nivel baixo era no río ou ben no mar. Esta distribución é realmente moi fácil de aprobar, digamos, de constatar, en certa maneira, reproduce moitas das paisaxes de Galicia. Eu que pediría, se pudera ser, un vaso de agua, porque sería posible. Sí, sí. Moi ben. Bien. Pasamos desto, eu fixen a miña vida por outros camiños, son un intruso neste mundo do galeguismo, pero, en fin, perdonarase que a veces un non teña exactamente o detalle preciso. Pero, bueno, eu pensei ao chegar aquí de Madrid que había que salvar a 2 persoas que creía que non estaban debidamente estimadas. Unha era o canónigo Ángel Amurruibal, publiquei un libro, organicei un congreso, e outra era don Ramón. Bien, don Ramón era moi admirado como orador. Era esa persoa da que se espera sempre un discurso nun homenaxe ou nunha situación solemne, pero era pouco lido. Non sei se me está oindo. Sí, sí. Era pouco lido. E, sobre todo, as obras de entonces, que en parte eran en castelán, tampouco eran as mellores. Eu creía que o mellor de don Ramón era o de antes da guerra. Bueno, moitas gracias. A ver, que isto vai ser unha dificultad. No. Sí, sí, é unha dificultad. Debe ser un nerviosismo de que estou repensando que me poño nervioso. Está facendo moi ben. Moi ben. Entonces, decía que don Ramón era moi considerado, moi respetado, pero de todas era como un personaxe un pouco fora de como escritor, como pensador. Penso que, en efecto, o mellor quedara antes da Guerra Civil. Don Ramón, como saben, foi expurgado, como se diga, un ano despois, de modo que un día preguntábame a nosa secretaria si pagara unha multa cando a guerra. Non, o que creo, porque non sei evidentemente, é que todos, o ano 1936, todos os funcionarios foron obrigados a unha contribución patriótica. De modo que supoño que tamén don Ramón, que estaba entonces en exercicio, pagaría esa cantidade. Bien, don Ramón foi expurgado solo o ano 1937, un ano despois do movimento nacional. Contoume que enveu a sustituílo, que foi don Gonzalo Valentí. Don Gonzalo, era profesor adxunto de instituto na Coruña
e destinaron a Ourense para sustituir a don Ramón. Contoume que chegou aquí e preguntou ao director se xa estaba informado. O director contestou que non, que ninguén se atrevía a decirlle a don Ramón, que non sei se sería teu pai, ou que o director de entonces, que estaba suspendido. E dixo o don Gonzalo, e coa súa sorpresa invitou-no a comer. Este señor quedou para toda a vida sorprendido e con extraordinaria admiración por don Ramón, que lle comunican o cese e invita a comer o comunicador. Bien, son detalles que de pronto, por que ponto isto? Porque foi un catedrático de instituto en León, no Padre Isla, e ali era catedrático don Gonzalo Valentí. Bien, pasa o tempo e vamos xa, eu voume a Madrid, despois estuven, coincidín con galeguistas ali, pero vamos a deixar isto. Non volvo o ano 1970 como catedrático e desde o ano 1969, estando en Barcelona, vin que xa terminara o lío de preparación de cátedra, entonces chegaba a hora de poder facer algo no que estaba moi interesado. Era tamén enterarme do que era Galicia a través de un catedrático que era un poliístor, que dirían no século XVI, un sabedor de todo, porque ao mesmo tempo era novelista, ao mesmo tempo geógrafo, historiador, etc. Bien, entón empecé a ler todo o que podía, pero que se podía ler de don Ramón? A novela última non me interesaba moito, eso de, bueno, que máis dá? Pero, en cambio, había que pedir prestados a ver onde foi don Ramón Piñeiro, o que me deixou todo o lote da revista Nós, e logo outros, por exemplo, na Real Academia Galega da Coruña, na biblioteca, tamén Filgueira Valverde tiña moito en Pontevedra, na nova, claro, na nova bueno, vaiseme o nombre, pero perdonen ustedes. Bien, entonces, indo de aquí para alá, fun xuntando cousas, e un día comuniquei a don Ramón a intención de editar, polo menos ese tomo con todo o anterior, eu que viñese. Fun a falar con el a Trasalba. Era isto o ano 1969. Trasalba era entre a Vendima e a Castañeira. Para min produciume unha impresión extraordinaria. Hoxe está todo aquilo moi cambiado, xa moi modernizado. Daquela Trasalba era unha aldea, sin máis, as casas non eran antigas, etc. Non digo que non estea ahora mellor, pero perdeuse aquel sentido aldeano e agrario. Entón diría que estaban daquela colgábase as espigas de millo nos balcóns, era unha preciosidade. E por outro lado fervía o mosto nas adegas. Eso é cando eu entro en Trasalba. Primeiro don Ramón díxonos a miña muller máis a min que fósemos a dar unha volta hasta a iglesia. Entón, eu xa lera Os camiños da vida, empecé a ver que aquela novela era realmente unha traducción daquel paisaxe e na iglesia estaba aquel cura que fora amenazado, que era carlista, que fora amenazado de morte por don José María, que era o da Casa da Pedreira. E logo había ali aquel pazo medio desfeito, que era o Pazo dos Doncos. E ali estaba as guerras civiles. Don José María, antepasado don Ramón, representaba o liberalismo, o Pazo dos Doncos o carlismo, o cura carlista, en fin. Era unha novela que estaba, digamos, metida na paisaxe. Ou diríamos de outra maneira, era a paisaxe mesma a que estaba escrita. Bueno, non sei se acerto a decir que don Ramón non era só un señor que vivía na aldea, era unha persona que estaba, era a aldea consciente. Bien, por eso despois
tanta nostalgia que ten sobre a desfeita da aldea. Bien, naturalmente, don Ramón prestouse a esta edición, pero el non conservaba nada. Parece increíble, pero só tiña un cuaderno grande onde a muller pegara anacos do que publicaba nos periódicos de Ourense, no Heraldo, etc. Bien, entonces non me sirveu, pero don Piñeiro conservaba algo. García Sabel suministroume todo o que tiña ali. Paco de Riego decía, esa é unha tarea benedictina, además ten cuidado, que se lle falas de publicar, o mismo che endilga outra cousa nova. Parecíalles imposible que fose capaz ante unha persona que estaba ainda en plena produción. Bueno, non conto máis sobre o lío de como se foi preparando isto, e cando iba a Santiago procuraba falar, viña daquela moitas veces a Ourense a presidir tribunales de reválida, e con ese motivo, ou ben en Trasalvo ou ben en Santiago, falábamos de como darlle vida a aquela cantidad de escritos perdidos. Bien, a veces, cando se di que se reproduce todo tal como don Ramón o escribeu, non é certo. En primer lugar, porque moitas veces andaban de por medio o linotipista, unha persoa na noite que estaba xa dedicada expresamente a escritura de don Ramón. Don Ramón confundía, sabe Patricia que estará por aí, confundía ou empregaba o mesmo sino para as R's e para as S's. Así, onde decía director, tamén se podía entender desertor, evidentemente de R a S. Entonces, como él non conservou nin fotocopias, etc., nin copias, nin fotocopias, é moi difícil saber como exactamente escribeu el. Por outra parte, el non tiña vocación de gramático, e o mesmo decía, por exemplo, peleriño, pelerín, pelingrino e peregrino. Entonces, para que fose unha prosa culta, que se puidese ler por encima das diferencias dialectais, había que elexir, e eu elexía xeralmente a palabra que me parecía máis culta e máis frecuente. Eso foi evidentemente moi criticado, por exemplo, por por Carballo Calero, polo profesor Carballo Calero, como ven, salvo a persona, só falo do profesor, que me fixe unha crítica dura, pero penso que foi unha maneira de contribuir a darse conta de que había algunhas normas non eran acertadas. Por exemplo, sustituir X por S. Hai palabras que levan X, etimolóxicamente, e son moi distintas das de S. O exemplo claro é sempre texto e texto. Evidentemente, confundíase se empezamos a falar dos textos de dereito romano, etc. Entón, eso é alguna cousa máis. Daquela era unha herexía, pero, bueno, esa herexía agora chegou a ser ortodoxia. Bien, vamos a... Como andamos de tempo? Porque como estou repentizando, non sei canto levo. Leva bastante, pero pode bastante, ui, que lío. Bien, vamos a... Canto lle falta, o que sexa preciso, non é? Don Ramón, falando no Policlínico de Santiago, tiña que falar sobre Rabelais, pero, por que? Tocaba ese día, calquer tema era bo, e de pronto, ante médicos, falaba do escritor francés Rabelais. Pero logo pasouse a Montaigne. Hubo un tempo en que el mismo se esqueceu se tiña que falar de Montaigne ou tiña que falar de Rabelais. Bien, con motivo de falar de Rabelais, pois que, como se sabe, un escritor cómico, polo menos en moitos escritos, ben, e di que as mulleres como as castañas, hai que darlles un belisco.
E dixo eso, escapouselle, e ao momento empezou a mirar para a súa muller, e máis para a muller de García Sabel, etc. E despois confesábame, é que me perdín, xa non sabía se falaba nun, escapouseme eso, a usted parecelle moi mal, que dirían as mulleres? As mulleres non se preocupen deso, pero en fin, hoxe sí, hoxe podría ter a súa importancia. Bien, eso hai que darlle un pellizco, bueno, etc. Bien, don Ramón, vamos a falar un pouco de don Ramón, este orador. Isto xa estamos nos anos 70, un día chámanme do Hotel Compostela, onde se aloxaba normalmente, que estaba don Ramón en trance de morte, que estaba moi mal, etc. Foi un acto da prisa, e empezou a contarme que sí que tiña algo que dentro, que de pronto salía como unha culebra que lle sale da boca, despois volvese outra vez e tal. E nesto chegou García Sabel, que traía todo fonendo as cousas elementais para unha urxencia. E de pronto empezou a preguntarlle, pero usted que comeu onte? Entón confesou a verdade, é que estuve na presidencia, ou mellor dito, dando unha conferencia no acto de clausura dun congreso, puxeron os percebes. Eu creo que me equivoquei un pouco, que me pasei algo. Bueno, entonces xa García Sabel dixo, o remedio ben fácil, xexum, durante 24 horas non pode comer nada. Isto dá a idea de que don Ramón era un home moi vitalista. Combinaba o ser un romántico, un nostálxico, como decía, un fantasma do século XIX, cunha capacidade para gozar, era unha persona de moita sensibilidade. Entonces é difícil entender como se compaxinaba ese romantismo tan nostálxico cunha capacidade para darse un enchente de percebes. E ben, todo isto xa é unha certa idade. Ese día entereime tamén que hubo unha discusión entre o matrimonio. Don Ramón queixábase de que a súa señora non baixara a cabeza cando xa pasaba un tempo razonable, porque tiñan acordado que don Ramón non levaba conta do tempo que falaba, pero, polo visto, doña Fita debía baixar a cabeza. E esa noite non o facía e prolongárase demasiado. Doña Fita decía que estuvera coa cabeza baixa un cuarto de hora, pero que non podía aturar así todo o tempo. Estos anécdotas, como ven, completan a imaxe que temos, porque son as pequenas cousas que só se captan no día a día. Bien, non estou inventando nada. Bien, isto pasa o tempo, o día 4 de agosto do ano 1973, hai aquí o homenaxe dos 50 anos de casados. Esos 50 anos deron-nos ocasión aos amigos de facerlle algún obsequio, porque don Ramón seguía vivindo nunha casa coa austeridade do século XIX. Entón, chegaba o tempo en que, aproveitando isto, os últimos anos xa, a súa señora morrería 2 anos despois, pois fíxose algúns galanos, diríamos hoxe, bien, entre varios. Bien, a finalidade, evidentemente, era conmemorar a esta persona que fora tantos anos o que mantiña sempre ergueito o espírito de Galicia e a voluntade de loita. Bien, hubo unha misa, hubo un sermón predicado polo padre Isorna, que era sempre un panexírico. Logo, na cea, entregouse ese libro, que era o Parladoiro, que despois se reproduceu hai uns anos. Bien, con ese motivo, o profesor Carballo Calero fixe unha crítica nese sentido que antes dixen, en unha carta a Baco del Riego, que non trouxen porque pesaba demasiado todo o epistolario. Aí fala deso, de que non houvese con eso unha discusión, unha polémica pública, etc. Bien, con eso tamén a carta
porque eu teño aquí as cartas que foron publicadas pola revista Reigame, das que teño aquí xa unha abreviatura. Bien, unha das famosas cartas que chamou a atención é unha carta que escribe en castelán a Paco del Riego. Bien, primeiro, está en castelán. Eso é un guiño, eso é unha advertencia de que non é normal. Todas as cartas, antes e despois, están en galego. Se escribe en castelán, algo quere decir. Para min, cando oín aquí que había tal carta, quedei moi sorprendido, porque xa era o ano 1969 e xa eu tiña unha relación directa con el. Cando, sin embargo, vin como estaba redactada, xa me din conta que, inda que parezca mentira, a que nos conocíamos non nos extraña. Era un home que tiña depresións, pero unhas depresións literarias, donde un non sabe moi ben o que era unha vivencia e o que era unha elaboración literaria. Eu creo que debelle pasar a máis personas, pero no caso del era notorio, el mesmo víase como un personaxe de si mesmo. Entonces, nese momento, si ten un disgusto, etc., volve a literatura e escribe unha carta donde hai unhas expresións, claro, non as teño aquí, que son de certa broma, como cando di de Dr. García Sabel, autor de arquitecturas médicas, etc. Cando un ten unha depresión seria, non ten ganas de literatura. Viceversa, se algunha persona fai literatura dunha dolor, é que esa dor está asumida ou está transformada literariamente. Bien, eu vin outra estea parecida, foi o ano, me parece o ano, non o teño aquí, non o podo ahora ver, pouco antes de morrer. Un día chamaronme, estando aquí en Ourense, chamaronme do Pazo porque don Ramón levaba 24 horas sin comer. Bien, decía a sobriña que a ver se eu o persuadía na necesidade de comer. Bien, cheguei ali e entereime do seguinte, que é que o goberno civil concederalle, ou mellor dito, o ministerio a través do goberno civil, concederalle unha medalla evidentemente dentro do réximen de Franco. A eso asumírase que recibiran unha carta dun xoven chamado apellidado Pérez, que lle decía que era un traidor, que ao fin da vida, por recibir uns honores do franquismo, que era un traidor a toda a tradición, a todos os mártires, etc. Bien, eso era un motivo que deixábase morrer de fame, de inanición. Bueno, primeiro eu vin a carta, e a carta escribira un profesor axudante meu de Santiago, de modo que non era a expresión da xuventude, sino a expresión dun chaval que daquela era nacionalista e foi nacionalista toda a vida. E bien, dito isto, e dice, ademais, tratounos en Santiago, que fomos a saludar, etc. Ben, e deshinchouse. E logo, el non quería recibir esa condecoración. Digo, si se consigue que o goberno civil non lla impoña, usted non ten nada que decir. Simplemente informouse, pero se usted non a acepta ni se lle imposta, e bien, con eso xa veu o ceo iluminado. Bien, eu chamei ao goberno civil, en efecto, despois lle ao gobernador o que pasaba, e xa non hai inconveniente, con tal de que non a rechace expresamente, xa non nos damos por ofendidos, etc. E don Ramón pasoulle as ganas de facer folga de fame. Ás 5 da tarde tomouse unha taza de caldo. Entonces, esa persoa hai que vela así, como unha persoa que se vive un pouco literariamente e que é capaz de tomar unha taza de caldo ás 5 da tarde porque xa terminara a folga de fame. Isto pode sorprender, pero os que o conocíamos non nos sorprendía, inda que sigue sendo raro. Que podía pasar? Bueno, el, por cousas que eu sei, non o pasaba de todo ben que cando iba a Santander.
En primer lugar, molestáballe que senta chamándose, apellidándose a súa señora Bustamante, o rector da Universidade Internacional de Santander, que era don Ciriaco Bustamante, nunca o invitou a falar cando tantos outros pasamos por ali na universidade. Eso eran pequenas cousas. Outras cousas serían familiares, porque algunha carta que me escribe si alude a que non o pasara ben. Eso creo eu que é a explicación de algo que, por outro lado, tampouco importa moito no decurso de toda unha vida. Bien, quédame, sin dai tempo, quédame outro lío que pouco coñecido literariamente, claro que conocido desde outro punto de vista máis familiar. Un día en Santiago, un 26 de xullo dun ano, que é fácil de sabelo por estas cartas, foi á miña casa coa súa señora a tomar café e a súa señora decía constantemente con el disgusto que tenemos, con el disgusto, e non decía máis. Nun momento determinado chamei a don Ramón ao meu despacho e dixelle, mire, non ten fillos, ten que confiarse dos amigos, aí hai un disgusto que non quere contar. Entonces revelou, así me contou, teño hipotecada a casa, el nunca decía o pazo, teño hipotecada a casa e vanme entregar a última cantidade e, polo tanto, perdo a casa, perdo, etcétera, etcétera, etcétera. Bien, díxenlle, mire, se usted se compromete a deixar o pazo para Galicia, sea como sea, nós, que éramos Agustín e máis eu como presidentes da Fundación Rosalía, e vicepresidente no meu caso, comprometémonos a sacalo a usted deste lío. Só ten que, primeiro, cumprir eso, e segundo, votar inmediatamente a esa familia, porque o que non pode estar ao mesmo tempo estando con esa familia e, por suposto, renunciar a esa cantidade que lle iban a dar. Bien, así foi, ademais hai aquí algunha alusión nas cartas. Bien, de don Ogando, profesor Ogando, logrou que un arquitecto de Ourense comprase a finca, deixándolle a casa e mailo en torno inmediato. Creo que foi en 10 millóns de pesetas, creo recordar. Eso xa o fixe Ogando pola súa conta. Eu escribínlle a don David Ferrer, que era presidente da Diputación, que me contestou que acababa a Diputación de comprar un pazo exactamente para esas finalidades de instrucción agraria, etc. E que, claro, a Diputación non podía comprar outro pazo para o mesmo destino. O caso é que don Ramón saleu dun apuro. Don Ramón non o pasaba ben nos últimos anos. Moitas veces me comentaba que lamentaba non ter fillos, porque tampouco bien, ainda que había aquí unha familia, non se levaban moi ben, etc., de modo que se sentía solo. Bien, quédame porque algo máis hai que decir, outro caso análogo, cartas de recomendación, sí. Hai unhas cartas escritas, unha carta en concreto publicada naquel número extraordinario de Grial a García Sabel, donde pide literariamente axuda para unha rapaza fermosa, etc., etc. Non, ao final a min as recomendacións eran moito máis sinxelas. Estamos xa no ano 1975, está moi acabadiño, moi andadiño, e di, meu querido e admirado Baliñas. Bueno, aquí hai que pensar que a todos lle decía meu querido amigo, meu millor amigo, pero conmigo, sí, hai un día que se lle escapou. O millor amigo que eu teño, bueno, hai que verlo isto literariamente. En todo caso, di, meu querido e admirado Baliñas, unha aperta e un favor, o vello fantasmón, aquí hai unha palabra ilexible, de xubilacións e velleces, pide un algo de favor polo mozo da súa criada, que se vai a examinar de reválida. É un do mes de Santiago de 1975.
Vostede sabe o valor case de pedra preciosa dunha boa criada. O rapaz chámase, vou calar XXX, número 52. Figura un bo mociño, ten arelanza, non sei moi ben se é a palabra exacta. O xoven mestre que vostede saberá dispensar o rogo do vello ramallo mucho e batido de todos os osos. Desexo que a dona e os fillos sigan ben niste horroroso brán. Horroroso ou luminoso, non se entende moi ben. De modo que aquí temos a don Ramón pedindo humildemente para o fillo da súa criada. Outro é en setiembre. Estamos xa no ano 1975, morrerá no 76. Meu querido amigo, e non te falamos solo un intre en Rianxo baixo chover desfeito. Era o día que hubo un homenaxe a Castelao, bien donde en Rianxo, que se ergueu aquela estatua. Estaba moi amozoado e apenas podía atinar coas palabras. Cheguei aquí moi canso, maquillando recordos. Desexo infindo falar con vostede longamente. E nesta hora non teño máis remedio, e tamén o fago gustosamente, que lle recomendar unha examinanda de reválida de bachillerato, o número 206 do Colexio das Carmelitas de Santa Teresa de Jesús de Ourense. Dá o nome que vou acalar. Boa estudiante conforme as miñas informacións e filla dunha familia de moi antigo amigo. Alegrareime moito de que a estancia do Ourense lle sea grata, etc. De modo que este é así, pasando por alto moitas outras cousas. Por exemplo, cando din o ano 1970 unha conferencia en Pontevedra dentro dun ciclo sobre a xeneración Nós, mandoume o día da conferencia, chegoume un propio con un telegrama dicindo que estaba entusiasmado con esa conferencia, pero que tiña vergonza de salir á rúa. Bien, evidentemente era outra visión literaria, pero dá idea de como primeiro era un cumplidor exacto, non había teléfono, ou non era fácil de enviar un telegrama de felicitación. Por outro lado, tamén todo convertía en literatura. Eu creo que tratei de dar unha idea do que eu recordo del. Evidentemente, outras persoas teñen outros recordos, pero entre todos creo que facemos un dibuixo ou unha etografía que é bastante exacta e que completa a imaxe pública que dá nos seus escritos. Por último, o día de que morreu, o día antes, debía eu vir a facerlle unha visita, pero ese día eu estaba reconstruído unha casiña na aldea. Ese día viñeron os obreiros. Saben ustedes que cando alguén lle chega o obreiro ten que deixar todo porque sabe Dios se ese día non veñen. Por tanto, non puden vir aquí e díxeme a sobrinha que a última tarde estuvo preguntando por min. Mais aínda, nun momento determinado sonou o teléfono e dixo: Valiñas, non, é don Juan Pedrallo. E dixo con estaba xa nas últimas, e dixo con gran sentido do humor. Parece que don Juan Pedrallo, eu espero que non molestar se aquí houvese algunha persona que non estaba de todo, non sei como decirlo, non estaba de todo ben coa Iglesia. E dixolle: es don Juan Tenorio, atiéndanle que pide confesión. E encima bromeando con que don Juan pide confesión. Bien, o caso é que non viñan o día do enterro. Estuve chorando por aí porque era moita emoción e, sobre todo, o darme conta de que estuvera nas últimas horas esperando a miña visita, que non foi. Non pode ser certo que lese a Chateaubriand, porque a edición que tiña está entregada na casa de Rosalía, en Padrón.
entregoume a min, e, polo tanto, ou tiña outra edición que non é imposible, ou non pode ser certo, pero hai cousas que máis valen que sean certas porque son certas simbólicamente. Ele realmente considerábase a sí mismo como un romántico, víase así, decía que falara con xente da súa aldea que escoitara a Napoleón en Astorga. Non sei se iso era verdadeiramente histórico ou era unha especie de entroncar co século XIX. Ben, creo que sobran máis comentarios. Hai persoas que ganan coa distancia. Eu, o ano seguinte, falei aí nese casa que agora é de Abanca, que entonces debía ser algo oficial, non sei que, e puxéronme, antes de falar eu, puxeron unhas verbas de don Ramón respecto de min. Estaban gravadas e tiñan unha sorpresa. Un ven a falar de don Ramón e recorda que antes empezan a... Óyese o propio don Ramón. Don Ramón non persuadía nin pretendía persuadir. Pretendía realzar. Cando se di que era un retórico, sí, pero de boa retórica. Porque era unha retórica non baleira, sino que todo o asumía en algo máis importante. Si falaba de Noia, recordaría o cemiterio de Génova. Si falaba daqui do Val do Ulla, sempre será o Val Alpino, ainda que non teña moito que ver, pero, en todo caso, era sempre un intento de realzar. Eu creo que o que fixo, porque escribeu moito, millor, peor, etc., pero o que fixo foi realzar a Galicia e con eso realzanos a todos. Moitas gracias e perdón pola repetización.